coleccionista de saberes e ditos populares e lingüista interesado en registrar voces e xiros particulares, como se mostra nos seus traballos gramaticais e lexicográficos que lle deron sona, xunto coa recollida de cantigas e refráns, e do que mostra unha pequena pincelada, un pequeno termo que aparece nas primeiras liñas que di. Era unha tarde a mediados de outono de 1850, tarde apacible que gusto e melancolía daba un tempo, porque gusto, sentiño, estaba todo. Curiosa esta palabra, sentiño, termo que non se recolle en ningún diccionario dos habituais e que, como ben indica, se pode patimorar arcaica derivada de silen silentis, por significado de caladiño, de maigo, de tranquilo, segundo tese que lle apuntara o seu compañeiro da Universidade de Vigo, Gonzalo Navaza, o que acae perfectamente ao espazo e ambiente do Val do Ulla en que se desenvolve a trama desta obra e que recolle a fala desta terra. Moi boas tardes, queridas amigas, queridos amigos. Grazas por convidarme a participar neste acto. Ben sei que son o presidente da Real Academia Galega e que na Real Academia Galega están depositados unha parte importante dos manuscritos de Marcial Valladares, non só o manuscrito de Maxina coa filla Espuria, sino algúns outros, o seu traballo como lexicógrafo, o seu dicionario, que foi un dos primeiros que puso a andar a lexicografía galega, os seus traballos sobre a gramática. Valladares é un exemplo, como se dixo aquí xa, dese grupo de intelectuais que no segundo metade do século XIX poñen a andar a ilusión dunha Galicia dona do seu e dona da súa lingua, para recuperar o seu idioma. Aquel idioma silvestrado, aquel idioma aventureiro, aquel idioma que andaba polas silveiras e que Rosalía de Castro vai apañando como as amoras para facer con el a máis doce das marmeladas, pois Valladares é o exemplo do estudoso do idioma, do amante do idioma, que se dedica unha parte moi importante da súa vida a escolmar, estudar, sistematizar dentro dos recursos e das posibilidades daqueles tempos. Por tanto, Marcial Valladares representa a ese grupo do resurgimento, a novela contemporánea empeza a andar aquí. E empeza a andar aquí, ademais, e remato, con algo que é moi importante, e é unha xeración que de súpeto decide enfrontarse á realidade social do idioma. Non o idioma que se escoita e que se lee nos libros, non no idioma dos textos medievais que está aí e que está moi ben, sino o idioma que fala a xente, o idioma que vive nas nosas xentes e que, por tanto, representa a maneira de crear, de pensar, de sentir dunha sociedade e dun país, porque unha lingua son fundamentalmente os seus falantes. E Marcial Valladares dedicou a súa vida a estudar ese idioma, a saber que falaba a xente e a recoller cas súas limitacións, cos primeiros pasos dunha experiencia, porque non tiñamos desenvolvidos os estudios lexicográficos, lingüísticos e gramaticais que temos hoxe, pero ele representa esas primeiras pedras tan fundamentais como Saco e Arce que permitiron que hoxe dispoñamos dunha lingua culta, dunha lingua moderna e dunha lingua, ademais, fixada, estudada, con todos os rigores e todas as características dunha lingua do noso tempo, dunha lingua do século XXI.
E fin de Romaría. Hoxe rir, mañán chorar, sempre así foi e será, todo un día xa de acabar e despois xa se verá. Foron dos últimos versos que escribiu D. Marcial e que titulou precisamente así, Fin de Romaría. Valladares faleceu o 20 de maio de 1903, un ano antes tamén finara a súa irmá Abelina. O desexo de morrer no lugar nativo xa o deixara expresado nunha copla por el composta que dicía: en Vilancosta nacín e nela penso morrer, de cote lle tuve en lei, xuro non lla perder. Cando morreu D. Marcial, lembraba que os seus veciños dicían do señor da Casa Grande: fala cos carballos, cas viñas, cas estrelas, escoita as fontes, os ríos, os ventos e despois escribe todo. Marcial Valladares foi a bo fe un incansable literato de obra poliédrica, pero á luz dos seus escritos foi tamén, ou sobre todo, un gran escoitador de como falaban os galegos do seu tempo. E a mellor maneira que se me ocorre de recordalo, agora que se cumpren os 200 anos do seu nacemento, é volvendo á súa obra, algo a que convido a que fagan. Moitas grazas.
Aspetta, aspetta, e la cova di qui. Non c'è sta, no? No?